Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que din telejaita de forma despectiva sen pensar nos traballadores e traballadoras que hai detrás. Para vos vai este programa. E como adiviñaches ben, hoxe imos a falar da televisión. Wow. E para falar da televisión, desta en concreto, teño a Lidia Veiga. Hello. E a Xubi. Buah, estou comendo unha tarta riquísima. Ainda che dura da semana pasada, No, o que pasa é que lle cunde comela con mo. Pasa ya a televisión últimamente tamén moito eso. Pois sí, aguanto infinito. Este trebello, a verdad que nos fixo pasar moi bons momentos, riquísimo. Tamén algúns tristeiros ao mellor, e, bueno, imos a tocar un poquinho o que aquí adentro se agocha. Yeah. E vos, pero vas a abrir a pantalla ou como vai? Que labra. Nunca tivestes moita curiosidade por saber o que había dentro deste pedazo de ladrillo? Eu sí. Pero fixéchelo, abríchela. Sí. É que hai? A ver, te explico en plan os términos dos cátodos e todo isto de electromagnéticos e todo. Aliens facendo UFO. Teño un diagrama por aquí abaixo se queres, mira. De que me soa a min iso? Non sei, creo que foi a semana pasada. Está por aquí un diagrama. Sigue falando, eu entro busco o diagrama. Pero que diagrama? Martín, busca aí vídeos pornos de aliens. Cámaras de vídeo. No, se non viches o programa da semana pasada, por favor, entra no Exército Meque Meque, dai un capítulo para atrás e mira ese programa, non ten perda. Funko porno. Desactiva o filtro máis 18. UFO. Funko porno pa siempre. Que molaría un Funko de Harry Potter con Ron Weasley facendo Jesús. O que todo o mundo desea neste mundo, sí. Se queredes o que vos podo ir facendo é preguntas, as miñas preguntas de sempre, claro. Por exemplo, comezo mentras Xubi mira. Lidia, cantos capítulos seguidos fan falta para que non sexa ver unha serie senón un estilo de vida? Depende. Agora que empecé a ver One Piece, pero un One Piece, para min hoxe vin o correspondiente a 30 capítulos, pero metidos como condensados, e foron 3-4 horas para min xa estilo de vida eso xa, meterlle 3 horas 4 a unha serie. Outra persona dirá, pero se eu vicio todo o puto día, eu síntome fatal. Ojalá non fora así, de feito. Ojalá poidera telo cu sentado no sofá ou estar na cama tirada un día vendome series a cascoporro e non sentirme mal ou culpable. Estamos en proceso, traballando en terapia, seriamente, isto, pero sí, para min penso que 30 capítulos... E non son moitos, non 4 horas. Pero que son 8 capítulos. Claro, foron 30 capítulos como 2 capítulos por 20 minutos ou así, non sei se me explico. Eran cada 20 minutos, claro, depende da serie. Se me dis aí vexo Stranger Things nun día inteiro, preocúpome. Morres. Claro. Xubi, eu vou te facer a pregunta mentras buscas. No, estaba buscando. Vale. Pois eu digo. Non vexo que con diagrama encantaría pero... que rematemos o programa e siga siga buscando. Podería estar así todo o día. Vai bastante ben, co personaje radiofónico que ten, vai bastante ben ese concepto. Xubi, ver series en versión original fainos máis cultos ou máis insoportables? A ver, depende do idioma. Vale. Paga, Ana Yarga. Home, Elín. se ves un anime en japonés que te importa, non creo que xa unha adaptación moi fiel a boca cos idioma. No? Como? Nun anime, por exemplo. Pero que me estás con Tyner? Pero, en plan, perdón, Que influye o idioma. Sí. Prefires ver en original que o mellor adaptado en galego? Mira, digoche unha cousa, por ver, exemplo. dime, exemplo, atrévete, suéltalo. Tío, wait. A ver. Hai cosas. Ti non podes dicilo. No, podo dicilo, ben, podo dicilo. No. Hai veces que hai cousas que están dobladas como o puto cu e non merece a pena velas dobladas. Pero hai cousas que están ben dobladas. Non poñades Ladybug. No. Ladybug poñede que está moi ben doblada. Ladybug en galego non a poñades. Me cago en 10, non falo de dobraxe en galego. Che, escoitádeme ben aquí. Ahora mismo vos lo pido. Isto non estorbo. No plan. Pregunto, Facemos así como que non está aquí, de repente. No, pero hai cousas que, por exemplo, están moi mal en original. O sea, hai peña
Animación, por exemplo, que se curra que flipas o traballo todo da animación e de repente chega o momento dobraxe aca interpretativo de poñerlle voz a mellor esas bocas ou de poñerlle voz sin que vexas aínda o personaxe ou que sea, e non se invirte pasta en eso e queda unha voz super fora do personaxe e a veces o original está moi desmarcado da proposta visual e de repente chega o dobraxe noutro idioma que permite de repente elevar eso a outros lugares, sabes? Con isto non estou dicindo... Non me está alterando a serie un pouco. Ya, pero por exemplo, sí, claro, pero es que ti tamén decides hasta que punto queres alterar a peli ou a serie, explícome. O mellor Shin-chan, pero se ves Shin-chan en japonés, é moi diferente a velo en gallego. Obviamente, con as fonéticas e todo isto. É isto. moi serio en este programa. Sálvame de luz, sálvame de luz. Lidia, non me importa a tua opinión. Al callar, bella, al carallo. Continúa. É que se estaba volvendo moi serio. É un tema moi interesante Sí, joder, sabes, pero podemos facer outro programa sobre isto. Cultureta non o eres por ver en original. Disfrútalo de diferentes maneiras. Eu penso que hai mil maneiras de disfrutar un produto audiovisual. Aí depende de como queiras ou de como este o asunto. Pero a quen lle guste o tema da dobraxe, temos un programa con Antón Rubal. Sí, puñedo. É verdad. Visitas. Lidia, estas que se pon a ver un filme mentras miras o móvil. No. Ou unha serie. Non suelo ver moita cousa, de feito, e cando a vexo intento vela ad hoc, en plan, vela así. Fuches ti ese. Ai, que mal rollo. De verdad. Xufo, digo Xubi. Que é ese xufo? A televisión axuda a entender o mundo ou a desconectar del? Axúdame a entendelo. Desconectarlo... No. Bueno, vamos, depende do que vexa. Pero en principio intento utilizarlo como fonte de coñecemento. Máis que... Por exemplo, non vexo series, pero vexo moito documental. Claro. Moi ben. Me prefiro. Que guai. Por eso quero ser o rei dos piratas. Molaría. No, pero utilizo tamén para ver máis conciertos ou así. A mí en series... Concertos? Claro, Sí. ten sentido. Ten todo sentido. Claro, incluso as técnicas e movidas de música ou así tamén ver os directos de diferentes cosas. Un É Tiny que- Desk tonto así de Sí, repente. algún cae así de vez en Claro. cando. É que para mí xa a televisión xa non é o que era. Non quería dicir neso, pero para min pasou a ser un aparello máis, un electrodoméstico máis, De pero 2 por 2 por 2. sí, e ten un cu que mete medo. A mima pesa, Eu pensando que era un temblor aquí do No, pero furacán tamén- Ingrid. Pero pasou a ser unha pantalla. É dicir, ora, cando falas de televisión, ves algunha serie na televisión? Xa é raro, velo en algunha plataforma. Por exemplo, Sí, utilízala total. como unha pantalla grande. É dicir, Un proyector. sí, para min a tele xa se convertiu niso. Non hai. E cando se volve a convertir en tele? Cando, por exemplo, un domingo despois de comer, estás coa pachorra, te tiras a ver unha serie desas ou unha película de Antena 3, que non sabes de que vai. Ou da TVG2. TVG2. Moita cousa do oeste doblada. Que te quedas siguen ali repoñendo a día de medio hoxe. dormido, tal, ou descubres documentais que nunca viches, ou algo O así. oso polar, non sei que, non sei canto. O mesmo Guepardo, que leva 20 anos o Guepardo na Pobre dúas. Guepardo. Sigue aparecendo máis veces. É o mesmo. Está Como as está ganando unha pasta de dereitos de imagen ese Os Guepardo que non royalties, sabe ninguén. Como as vaquillas de Grand Prix, que son sempre a mesma. igual. Sí. Non sei se traedes algunha cousa. Pois, Un xogo, por exemplo. non, xogo como tal, non, pero eu traía aquí para falar unha cousa moi importante con vos. Ai, E isto porque eu creo que en cada casa hai unha cousa ou outra. Que estás facendo lengua de signos o programa. Ai, sí, está añadindo aí. Oye, moi importante isto que agora na televisión Si integren aí. integren aí a lengua de signos. Bueno, sí. nos teatros ou en conferencias así, xa que vai a Total. incluído De feito, directamente. no CDG, que por certo tedes agora obras a tope para poder ir ver, siempre se pon a opción de ver en lengua de signos ao mesmo tempo que ver a obra de teatro. E pareceme super guai que se fagan as cousas máis accesibles. Poñendo este paréntesis aparte, eu que vos traía é unha cuestión moi importante, que é que botón vos gusta máis do mando da tele. O do teletexto. O do 3, que é onde está a gallega. Bueno, pero tío do teletexto. Sí. Moi bien. Meu pai sigue vendo teletexto.
Para ver canto O lle Horóscopo. meteron ao Deportivo. O teletexto vese ou lese? Lese. Ah. É verdade, é verdade. Aí Jodinte vivo. Bueno, pero un libro tamén se ve. Se nos poñemos así Pero con está a na tele, dualidade de... pero está na tele. E o teletexto, Claro. nas Smart TV hai Claro. teletexto. Ten que haber. Ten que ver, Eu non? imagino que sí. Eu Ao mellor tamén. hai unha aplicación teletexto de repente, pero sí. Sí, pero que pasa que estarán sin tantos coroinchos. Sabes, te dan a información dos No, programas creo e o... que é pixel, Eu, mira, eu cando vía o teletexto para min era como ver un código binario. Eu non entendía nada do que había aí. Eu vía meu abuelo que o poñía de vez en cando, pero que E ti sabes utilizalo? No. No. Non tive nin Sí, idea. os números. É guai. A min estresaba, eu vía aí os números tan raros e tan... No, Sí. mellor non sabelo. Pero aparte desta pregunta, eu tiño unha cuestión aquí. Como organizabades os números do botón en relación ás canles Vale, buena. propias de cada botón? No 1, Televisión española. no 2, Televisión española. A dúas. documentales. No 3, A galega. ajá, hasta aí todo bien. No 4, Antena 3. moi ben. O sea, non se vos ocurre poñelo 4. No. Porque non, Antena non había 3. antes, porque non había antes. Claro, Antena 3. 4 apareceu xa con TDT prácticamente. Entón xa con o TDT había tantos canales que eran en plan, vou poñerme a ordenar 36 canales. Para min, 4 foi sempre no 4. 4 foi sempre no 4. Pero mira, Telecinco xa volve a 5. Moi ben, perfecto. 6, A sexta. 4. Antena 3. A sexta, tío. A Día sexta. 4. A sexta no 6. Pero eso de Ya. un inferno. Porque tiña 4. Ti tiñas a sexta na sexta. A sexta na sexta. A sexta na sexta, na siesta. E despois, o Antena 3 na 6. De toda a vida de Dios, Antena 3 vai na 6. No. Comentádeme aquí que onda. Era a única que tiña isto. Vale, seguimos, É procedemos. unha 6 porque antes era Canal Plus. E de Canal Plus pasou a 4. Canal No, Plus. pero rayado Ah, deste. vale. No, Tranqui, pero- nunca te vi en televisión. En plan, Eu tiña que Lidia dicir unha cousa. debe abandonar o rocho. Vou subir a e apuesta. a 7 localia. No 7, cando empecé... Localia. Cando empecé a ser un pouco máis maior, no 7, empecé a poñer eu Clan. Pero... Claro, eso. uf. Claro, ti xa te dices con TDT, máis con Claro. configuración de TDT, non con tele. Yes, majo, yes. Nos víamos os lunes na dúas. Claro. E na 8, Sí. non me fallé de sexta, por favor, vos lo pido. 8... Xa non había tantos. Xa, Merda, Neos. No, pero É que, por exemplo, na deste tenía antivía alemana, que collía frecuencia. Estamos en xeracións Ya completamente ves, diferentes. pois hai que Sí, actualizarse. Decidime vos desde a casa. Na 9 iba nova, de toda a vida de Dios. 9 nova, Sí 9 que o vi en nova, algunha 9 tele, o nova. de Nova e así sí que o vi en algunha tele. Claro. O de Nova. Na 10 iba Boeing. Siempre para siempre. Porque 10 significa Boeing. Sí, Hai unha que se chama Ten e outra 10 tamén. claro, pero eu xa non chego. Ah. Era 10 Boeing, 11 Disney. Claro, eso é porque estás falando Estás desde... viendo Disney Channel. Por fin, para todos. Que molaba cando facían con acento. Por fin, para todos. Soy Selena Gómez. Que facía un jarabato no aire que resultaba ser de repente a cara de Ta, Mickey Mouse. tara, ta. Efectivamente. Que che vai dicir? E no, espera. Última cousa. Donde poñedes a TV2? Porque eu tiño unha resposta clarísima. Na 8. Na 8. Claro. É o que aí xa ia automático, en plan, como a veces teña que sincronizar outra vez os canales, como actualizaban que de vez en cando, xa Sí. me rayei de empezar a marcalos. E deixábalos ao seu libre Ao show, albedrío. que fueran por intuición. Porque despois non había me- Angustia. la 1 E seguimos HD, así. la 2 HD. Esas iban ao final de todo, nadie sabía vendelas. E se querías poñelo porque eras un repugnante, ibas e buscábalas. Que me estás contando? No. No, pero eso xa, que por exemplo, casa a miña aboa, pois o que tiñamos era unha lista de papel en plan cos canales, en plan, Mi esto, má. porque había algúns que pillaban el 52, e xa por Pero pereza marcaba o 52, en fin. Encántame eso. O Sí, sea, sí. ter un papelito como si fueras un músico nun concierto para saber... Unha partitura de- Unha partitura de canales. Un Literal. backline, como lle chaman? Sí. Backlist. Backlist. Backlist, Un no. backline é outra cousa. Setlist. Setlist, Setlist, eso, joder. super, sí, sí. Idiomas, querido. A mí molaba cando o meu avó e a miña avó tamén se perdían. Entraban no das radios. Ah, o canal de radios. Ai, Dios mío. Solo se escoita, estropeus a Rompín a televisión. televisión, rompina. Rapaz, arregla antes de que chegue tu nai. E ti dándolle 54 votos para baixo, volvendo a poñer na 3. Simplemente dándolle un. Daba yo un e xa volvía. Esta xente que ten posta a televisión sempre na 3, que é polo que a audiencia lle sale boa ao lugar, sabes? E de repente pasa a 2 e pensan que jodeu a televisión, sabes? Que de repente hai máis mundo, aparte do lugar. Hai un abismo. Eu non O sei- do quen anda aí. De No- repente hai... Na vosa casa, vos sabos, pero ora
Xa cambiou, ora xa na 3 Pero non hai espera, 3. paréntesis, xa seguimos siguiente. TVG2 vai no -1. -1, non existe. Como Sí. chegas a -1. Existe. Ti, os canales van en círculo. 1, 2, 3, 4, 555, 1. Está antes ca unha. Pola no 555. Ño. -1. Entonces ti estás, das ya a 1, da 2 a 3, estás a tres Da. botoncitos, a 2 botoncitos da TVG2. Bueno, o mío non todos os mandos ou todas as teles. Que mellor... Hombre, non me que jodas. ten que a partir de sabes, tes que ir ata o fondo e logo volver para atrás. Bueno, déixame que a miña fantasía. A min gustame poñelo ao final da lista. Na miña casa xa se desconfiguraron todos eses. Xa non, o 3 na galega xa non está no 3 ni nada, está Que todo angustia. misturado. Pero xa non teñen polo menos na casa, non teñen o nome non é o da canle nin o do número. Na Tío Vicente, que No, que- no, é o botón do pasapalabra. Ah, me encanta. O botón do first dates. Pon aí a ruleta. Sí, o botón da ruleta. Mi aboa chega e pon aí na pasapalabra. Cal é o botón do pasapalabra? Ese. Oi, son as 12, pon aí o tempo. Sí, é así. Pon o botón do tempo. Colle, ui, xa son as 8, que empeza a pasapalabra. E cata. E despois, cando veu da TDT, fui unha... Sí, aí Un fastidio. cambio, Sí, E total. xuro vos pola miña vida que non recordo como tal o cambio. No, é que eras moi nena, o mellor. No. De feito, eu recordo os VHS e ir ao teleclub Sí. e tal, e de repente iPhone, Clan, Boeing, iPhone. Disney Xa, eu teño aí a como disponibilidade mundial. Espero de que non series e sea pelis. algo traumático, porque non o recordo, pero non recordo o cambio. Non recordo. Porque Sei ti- que de repente había máis cousas para ver. Ti, Punto. cantos anos terías Cando? cando pasou iso? Cando pasou iso? A ver, o cambio este tivo que ser 2000 e pouco. Claro, nos Ca éramos peseta, foi ca adolescentes. peseta. No. Nos éramos adolescentes. Máis tarde. Máis tarde da peseta. Sí. Nos estaríamos na eso Nese ti en instituto, primaria, sí. claro. Sí. Martín ten a resposta, está buscando en Sí, está Bobel. buscando aí. Diría 2006 ou 2000... Non sei, isto non fora unha cousa deste... Non se escoita. Isto non fora unha cousa destas de ZP, que quería estar co TT antes que Alemanha e E Francia. pon non vale pa nada. Que ahora xa é o de OTTT. ZP, que mal rollo das sin as Pero- gafas, ZP. CP. Pero sí, sería, nós estábamos a mellor na ESO Sí. e ti estabas en primaria. Eras moi 2005. Mira, 2005. No 2005 Tiña non eu estábamos nin na 7 ESO. anos, tiña eu 7, 8 anos. Claro. Non va que non viras o cambio. Sí. Estaba vendo Jackie Nuka. 2007, xa había Neux. 5. No, 5. 2005, xa había Neux. Sí, sí. Xa había Había neos. programas MTV, A MTV, Play tío. Music. Tremendo. Tunea tu coche. Tunea tu coche. Embarazada a los 16. Jersey Shore. Gandía Shore. Meu. Por el curísimo. o do- Comimos por el curísimo, O do cumpleaños dos 16 tamén. Dulces, Dulces 16. Qué Tremendín. fuerte me parecía Duro, esto. Moi boa, Blackfish. Ante- non no, era Blackfish. Catfish. Catfish. Blackfish. Peixe negro. Acórdame que había un programa na MTV que era chungo, pero eu me considero que valía para traballar nese programa. Cal. O de decoración de casa, os gemelos No, que siguen aí, que ese parecen outro Jordi aí, Hurtado, ese non outro. ganan anos co No, tempo. Había, por exemplo, que eu que sei, Xavi chateas con alguén Ajá. e non sabes quen é. E había unha persoa que en MTV que che buscaba quen era. Pero iso, Catfish. Claro. Nada, continúa. Benvido ao mundo, Carlos, que tal? Hello. Estábamos falando da Eu non tele. lle chamaba Catfish, eu chamaba o que buscan xente. Outra había o programa que ven moi enlazado ao programa da semana pasada, que era que lle preparaban unha cita e un tío ou unha tía como que convidaba a alguén a esa cita e a cita era romántica para o amigo. E era como, esta cita era para ti, estoy enamorado de ti. Hostia, su apuesta, Guau, el último superviviente. Tremendo programa. Morreu. No, Dis que sí. non é verdade. Eu escoitei que morrera. De feito, Busca aí. de feito, tamén escoitei, porque se filtraran unhas fotos e daquela IA non funcionaba tan ben, Non funciona. claro, básicamente, que esta persona, hai fotos del comendo nunha tienda de campaña as súas galletas con chocolate. Ah, que era falso de repente- eso, sí. Sí, que era falso, ¿no? Sí, sí. Que estaba como nun... Galletas de chocolate específicas. Merenando un Un argu- bocadillo de nocilla con un argullón. chourizo, estas cousas, sabes? En plan... É que, de verdade, me parece unha falta de respeto. Quito a fantasía toda. Estaba tomando unhas bonillas, por eso tiveron tanto éxito.
Despois de Parásitos. Efectivamente. Que ricas estas semillas. Que lle pasa a Martín? Que pasa? Espera, vou ler aquí unha cousa Uy, aí... que me saltou casi de primeiras. Descanse en paz. Murió ayer miércoles el presentador de Beer Grylls del programa El último superviviente, donde enseñaba a sobrevivir en los lugares más inhóspitos del mundo. Según informaciones, falleció durante un programa en España donde tendría que sobrevivir como autónomo durante un mes. Non me busques memes, búscame datos. Como Ana Pastor. Que os lo juro que está morto, que lle pasou algo Non é con verdad. algo, te lo juro por mi vida. Non é verdad. Non sei se sería algo tipo que de repente unha raya lle atravesou o corazón, algo así. Unha raya. Busca Bear Grylls. Pero xa che digo, El último eu creo que superviviente. está morto. Este home está morto. E se non, matámolo xa. Sabes quen morreu da Quen? tele? É que sí que dá pena. Acordades vos deste que facía piruetas, que decía que había que comer san... El Manitas. No, que tiña un bigote así, que había unha rapaza e vivían nun mundo onde eran todo marionetas. Lazy Town. Lazy Town. Non morriu el, morriu que facía de malo. Sí, De cancro, creo, ¿no? total, Ah, sí. Sí. Ojo. É exclusiva, Lazy Town pode volver. É que como sabes. Porque susto saliu unha noticia, non hai nada, de que o tipo iba a comprar outra vez os dereitos de autor que lle comprou a Warner, creo, ou algo así, ou Disney, para producilo el, porque como deixaron de producir, el quería seguir co programa. Pois o malo era moi icónico de Dios. Eu entendera que morrera Sportacus. Ese é o que dá piruetas. Ajá. Pensei Sí. que morrera ese. No, O sea, foi morreu o malo. outro. Sí. O malo Sí. que Dios lo tiña no ceo, non? Sí. Igual co de Art Attack mexicano. Sí, Ese confirmamos. tamén É certo. morreu. A ver, Martín, Ah, temos coñece información. alguén. Sí, non morreu. Hostia. Pero antes de facer ese programa que Fixos autónomo. No. E casi a palma. Tremendo ostión tirándose en paracaídas que si rasgou o paracaídas e ten a espalda rota por 8 cachos. Ves, tuvo a punto de morrer. Os meus datos non estaban de todo mal. A espalda Tuvo- rota por 8 cachos, sabes? ti Vexo como cando furaos. viches, Aí cando polo medio. viches, xa estaba medio morto. Así que imagínate como estaba vivo. Xa. Pero bueno, comías o seu bocadillo de nocilla con chores. Ti mírase, esta televisión, isto é un armatoste que nindiola. Ti dis que está ben aí, non? Sí. Que tele? Total, Porque que queda é unha de tele- programa, é meu unha home. tele- É que me dá mal. Que é unha tele hielo, se chama Ice. Ice, frío, yellow. E creo que se lle das aquí, están os botóns. Que Vale. fantasía. Buah, estas teles con VHS, as que incorporabas. Teño que dicir... VHS ou a VH? Como levantou a cella de flipao? En plan... Falta ya a antena, meu. Sí, é É verdad. certo. Contouvos unha cousa que facía meu padriño con estas teles. Golpealas. No, Eu peor. sí, para xogar a Play a veces tiña que golpear porque facía unha frecuencia así de la Claro, tele. e funcionaba, logo non? Golpeaba con tubo de espuma. Que como quero este, ver a ¿sabes? Harry Potter! Pero sí, no salón, en Ferrol, empezamos a darlle así, funcionaba. Pa, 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 E pa. arreglámosla así. Eu como se espabilase, darlle como unha colleja. En plan, Daquela non había de plasma, No, por eso. Eran carísimas. Era unha destas de Tulo. De Tulo. De Hombre, Tulo, ao hombre. Tulo. Dime. Meu padriño, cando, claro, isto era fai tropecentos anos, tampouco é tan maior, pero cando salían rapazas con falda na televisión, íbase meter debaixo da tele para ver se lle vea as brajas. Que di? Sí. A ver, era un chavalito, era unha cosa pequeniña, me refiero. Cando era neno. Cando era moi neno. Qué forte. Claro, joder. A ver, A ver, a se mí era era- con 35 anos, preocupome bastante. Pero de por Qué facer o pervertido. chiste, por facer o chiste. No, por facer o chiste, non pensaba que lle podía ver as brajas ás chavalitas da televisión. Me facía así. Eu pensaba que nos anuncios descansaban. É dicir, imagina, estaba unha serie Me encanta, me encanta. e vimos anuncios. Estarán descansando, comendo bocadillo. Repasando as líneas, o texto, o guión, todo. Home, a ver, hai todo, series todo. que sí. En plan, así, con así, moitas eran así un pouco. No. Era todo en directo, jova. El Príncipe de Belero así eran en directo. Había con público e todo. No, gravábase cun público, Sí, pero non eran sí, directo. sí, non eran directo. Pero que facía máis rollo teatro, non? Ou así sincronizado. Pero repetían tomas. Sí, repetían tomas. Sí, porque sí, despois- sí. Que había las tomas falsas. Ao final Claro. había Tedes tomas razón, falsas. sí. Era buenísimo, Sí, eh. Como unha cosa que intento Qué aportar. grande, qué- Eso Es errónea. Quita yo micro, por favor. No, pero está... Despedido. Eso... Non tes nada. As putas sonrisas enlatadas, tío. Ai, buenísimas. Deberíamos Eso meternos. sí. Que molaban moito máis que foran originales, de feito. Buah, así. Wow. Que antes, joder, ti ves Mr. Bean, e Mr. Bean metenlle Oh. risas enlatadas cada 3 segundos e medio. Sí. É como sofocante É un pouco. que- Pero a veces que meten unha pista maiores, en plan que unha en plan de ajá. É que Pero fai- unha de fondo va a decir, é que fai parece moita que risa. Ou outras tipo... Ni puta gracia. Cantos capítulos ten Mr. Bean? Muchísimos. 18. Bueno, depende.
Mr. Bean de Original One ten pouquiños. Ten máis que One Piece. Quero isto cada 30 segundos. Que bueno, Xavi. Es que las cacho, Van tres na moto e caio do medio. Ai, non era chiste, eso é verdad. Grande, Lidia. Que non te escuite teu padriño. Nin meu pai, porque vaya por Dios. Ai. Vos vos recordades dun programa que era Saber y ganar. No, sei que máis sabe de televisión. Perdón, a píldora que teño que tomar. Isto non é coña, pero non sei por qué, pero sí que o teño. Teño un ordenador isto predeterminado. Pero para encendelo, para encender o ordenador. Sí. Eu encendo en vez de traballar. Por favor, continúa. No se me olvide aí, en plan. Sí, que había un programa que era el que máis sabe de televisión del mundo. Que era un programa en 4. Quero ir. Saber que máis sabe de televisión. Encántame. Bueno, eu confeso que no quesito que é Trivia. Rosa, non? Sí. De cine, televisión, a farándula e tal, eu aí fallo, É que son difíciles. A ver, depende de que preguntas, que unha cosa trivia, outra é un programa de 4 que fala de un pouco Coño, de... entendo que é máis difícil, non? Home, a tele ao final é como... Atrévome a dicir que seguramente sacan as preguntas. Home, pero non é toda a historia de televisión, é como un general de 15, 30 anos, sabes? En plan, da xente que ia... Por exemplo, fago unha pregunta. A quen lle dixo? Como se dicía esta de... A de Sálvame, que era galega? Patiño. No, a outra. Que é lesbiana. Chelo. A quen lle dixo Chelo García Cortés que tiveron unha aventura romántica con outra muller moi coñecida? Eu sei no. É historia da televisión. La Bárbara Rey. Vale. Eso son preguntas. Tú y yo, Chelo. Sí, tremendo, Fuertes, duras declaraciones. Duras declaraciones. Por eso, podíamos un día facer un test de quen sabe máis da tele. Eso molaba, pero claro, máis mequeano. Sí. Un pouco sí. Exacto. A verdad que podíamos lo ter feito. Pero somos uns vagos de mierda. Pero facemos segunda parte. Ocúrrensenos estas cousas. Pero para outro programa, Está perfecto. Sí, hai que apuntalo. Podemos facer un de concursos de televisión e facer un metaconcurso, un concurso sobre os concursos de televisión. Claro. De concursos. Por ejemplo. Es buena. E concursamos un concurso de concursos. Está todo pensado. Hai que comprar destos timbres. Vexo ben. Encántame. Poden Martín Ou un facer ovo. as preguntas. Tamén. Podes facer ti as preguntas. Non te estaba atendendo. Estaba buscando sonidos en YouTube. Imos facer concurso de concursos. E tens que facer preguntas de concursos. Como ves? E nos respondemos. Pensei que iba a meter un que che fixo en notificación. Buah. Moi bueno. Por 15 euros. Allá tú, Dubidú, acábame de Dubidú. desbloquear esto un recuerdo. Isto é quen quere ser millonario. Pero acábame de desbloquear literal eu tiña ese xogo na Allá casa. tú, como era? Euros, Dubidú. Euros, si no euros. los quieres, allá tú. No, Que falaban as caixas majísimas Sí. que tiñan boca e ollos. Emocionábanse moito, iban todos aí a donde a ver que testío. Sí, sí. Molestaba muchísimo. 100 caixas Queda no teu eran, sitio, non te 50. Era un montón. Un montón de Sí. caixas. Dicías, Con "Ah, Jesús sempre-" Vázquez, Tremendo. ¿Qué? Aí está. ¡Un copyright! Pero copyright! No, Rai. 10 segundos. Salta, Rai. salta. No, Pero YouTube cantamos salta. nos. Venga, 1, 2, 3 y euros, euros, Dubidú, dubidú, si no euros los quieres, allá tú. Euros, euros, dubidú. Si no los quieres. Si no los quieres. Multiplícate por cera. Risas enlatadas, por favor, risas enlatadas, por favor. Apura, Martín, por tarde, favor. tarde, vaya. Pois con tremendas risas despedimos xa o programa. Xa pasou media. Horaza. ¿Sabías que hai un día mundial de televisión? Cando é? Oxe. 21 de novembro, O pau. No. Así que... Vaya. Chegamos Aquelas por podemos facer 10 o do meses. concurso. Carallo, esa temporada 6, Bueno. Que me estás querendo dicir con isto? Que non vai haber tempo.
Mala pécora. Bueno, que quedaron moitos programas pendentes, Sí, de feito. O da semana pasada xa o dixemos, falámoslo a semana pasada con atención, de repetir. Che. Home. De repente un pouco de Funko Pop, de Funko... Funko Porno. Porno. Funko Pop. Por favor, compra uns Funkos e fai porno con no, eles. sabes, a palabra ten o seu aquel, Funko Pop. Pop, porque non hai stop. Cando paras non hai stop. UFO, porno. UFO porno. Pois... Porno. Pois xa está. Hasta Podo aquí. facer unha pequena... Por favor. Unha que? Pequeñísima cuestión. Hai un tigre en la sala. Jesucristo, eso quen foi? Alguén anda fatal da barriga. A mi madriña. Que digo que a tele, algo bonito que nos traía, era sentarnos en familia ou cas amigas a ver algo en directo sin poder darlle a pausa. Sí. Ou gravalo en vídeo. Exacto. Eu creo que se hai algo que podemos reivindicar como propiamente a nosa xeración viveu no seu momento é xuntarse a ver algo sin móviles na mão, coidadiño que isto é juego olímpico, casi, Pareceme máis lógico. E reunirte cunha persona, tampouco fai falta que sean moitas, e ver algo que estea en directo na tele ou pon tamén whatever, calquera plataforma, o feito de xuntarse para, sabes? E tamén o que creo que se perdiu moito é o de que che permitan ver todos os episodios dunha tancada, sabes? Eu prefiro que nos dean semana a semana. Está moi ben eso. É dicir, non Distribuirte quero... os espacios. Sí. Os É dicir, tempos. non quero atracóns de series, porque ao final non acabas disfrutando. É porque che despois acaba la dache unha ansiedade do copón porque non tens nada que facer e Sí. vacío existencial que faz da túa vida. Sí. Teño que esperar non sei canto tempo á seguinte. Pero cando esperaba, exactamente, 2 anos a seguinte tempada, Claro. pero cando iban en plan semana a semana, que iso, por exemplo, Star Wars fine, algunhas Claro, veces ti con organizabas tu calendario, martes el barco, física ou Mércores química polas internado, tardes, despois de comer. A ver tal. onde vexo a Martiño. Eso é. Efectivamente. Efectivamente. Vai volver a tele, eu penso que vai volver, Biches que tremendo aniversario se marcou Martiño, Tremendos outfits se marca Martiño para ir ao gimnasio, teño que decir. Oh, cuidado. Cancélame ese comentario. No, porque é verdad. Ten uns outfits caralludos, non É que é en non sei plan. cal é. Ai, Non, non, caralludos, sigo. Como é? Como é? Como son os outfits? Buah, super estrafalarios, increíbles. Combina texturas con colores, con En mallas, serio? Bueno, eso é algo digno de estudio. É o de que feito. ten ser guapo. E ser guapo podes vestir como che dá. Que te pos calquera Pasa trapo moito. e vas. É o que é. Eso é. Pois nada, que moitas grazas por acompañarnos esta semana tamén con nos. Corten. Moitas grazas a Xavi, moitas grazas a Lidia, moitas grazas Martín, moitas grazas a todas e a todos vos por acompañarnos dende a Caixa Tonta. Así que nada, sede moi felices.